A valoración dos resultados electorais xa fixemos. En calquer caso, incidirei en dúas cuestións. Os galegos e galegas decidiron que siga a gobernar o Partido Popular e decidiron que o Bloque Nacionalista Galego sexa oposición, con unha perda tamén, hai que decilo, cunha perda moi importante de votos. Non? Reiterarei o meu recoñecimento a Paco Jorquera, os candidatos e candidatas, os afiliados e afiliadas do BNG, por suposto a todas e todas vós, o Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego, polo traballo intenso, moitas veces máis alá do exixible, que fixéchedes para conseguir o mellor resultado posible para o Bloque Nacionalista Galego, e, por suposto, tamén agradecerei a aquelas persoas, miles de persoas, que nos deron o seu apoio o pasado día 21. Eu volverei a decir que aceito o resultado electoral, gústeme ou non me guste, que non me gusta, non? E, polo tanto, nunca descalificarei a quenes apoiaron o Partido Popular nin a outras forzas políticas, non? Nin os que optaron por asterse neste proceso electoral. Para min, esta é a miña nación, este é o meu povo, é o povo galego un gran povo, polo que sí merece traballar, polo que sí merece a pena dar o mellor de nós, todo o que teñamos nós. Un recoñecimento que non impide, polo tanto, valorar o novo mandato do Partido Popular como unha objetivamente mala noticia. Hai tempo que definimos a situación de Galiza como de emerxencia nacional. Dende logo, no plano nacional, cun goberno do Partido Popular que renuncia a exercer autogoberno, menos aínda a intentar alongalo, empeñado no que ora ver define como a españolización de Galiza, cun ataque ao idioma sistemático que acaba de ser cuestionado até polo propio Consello de Europa. Empeñado, señor Feijó, en esa tese de Galiza paga en lugar da Galiza exixe. No plano económico, indolente ante a demolición de sectores productivos estratégicos para Galiza, sexa desde o lácteo o naval ou na defensa dun sistema financeiro propio. E con consecuencias que todos e todas temos diante de nós, dende recortes na sanidade, na educación, o paro, os baixos salarios e, dende logo, claramente, o despoboamento do noso país e a emigración a mansalva. Non? E a este devalar suicida non lle vai a poñer freo o novo goberno do Partido Popular. Ao contrario, somos conscientes de que Feijó ten vía libre para seguir practicando con entusiasmo a sumisión a Madrid, unha sumisión que pagaremos cara aos galegos e galegas, máis aínda nun contexto no que os povos vasco e catalán apostan xustamente polo camiño contrario, acentuando o seu perfil propio. Pagarémolo porque nin houbo, nin haberá solución para os problemas das clases populares galegas, sin máis soberanía, sin máis autogoberno real, sin máis capacidade de decisión práctica, non teórica, para o noso país. Terá vía libre Feijó para aplicar na Galiza o programa de Rajoy, da emperatriz Merkel, da Troika, un programa de mega transfusión do sangue do povo ao sistema circulatorio da banca e da minoría que se enriquece cada día máis a costa do empobrecimento da maioría e os orzamentos do Estado como fórmula para continuar nese gigantesco mega trasvase. E terá vía libre tamén Feijó e o Partido Popular para seguir deixando esmorecer sin apoio os nosos sectores productivos entregados como a cabeza do Bautista ao Herodes estatal e europeo ou deixar definitivamente na estacada os estafados polas preferentes, por pôr un exemplo. E frente a esta situación, o Bloque Nacionalista Galego debe reaxir. Dende logo, en primeiro lugar, combatindo esta política letal do Partido Popular e tratando de facelo, por suposto, con máis eficacia e, polo tanto, esforzándonos
para conseguir máis apoio social a unha alternativa nacionalista para o cambio de rumbo. Facelo dende logo, dende a humildade, tomando nota da mensaxe da sociedade, coa cabeza fría e sin demora. Un proceso de reflexión e debate que hoxe iniciamos para ofertar un novo proxecto nacionalista dende o diagnóstico certo das necesidades obxectivas, mais tamén subxetivas da sociedade galega, neste contexto de crise que se ha de agravar nos vindeiros tempos. Un proceso naturalmente sin límites previos para o que fixaremos nos mesmos horizontes temporais e as fórmulas para levar a termo ese debate e as conclusións no tempo e forma, como digo, que nos conviñer a nós mesmos. Compañeros e compañeras, eu son consciente de que o Bloque Nacionalista Galego terá que atravesar un mar contemporal, mas eu estou seguro que o mar contemporal ou non pode atravesarse cos medios adecuados. Sei que na travesía han nos botar paladas de sal na ferida e tamén que ás veces haberá que amarrarse o mastro como Ulises para que os cantos de serea non leven o noso barco contra os cons. Pero, en definitiva, temos que abordar o que temos que abordar as nosas propias tarefas e, dende logo, o noso esforzo debe dedicarse a cambiar, mellorar naquelo que podamos cambiar e mellorar naquelo que poida depender de nós para aumentar a confianza social no nacionalismo e para converter a derrota en oportunidade. Compañeros e compañeras, non son tempos de abandono e eu non abandonarei. Dende logo, a diferencia de cando as cousas van ben, verdad, donde todo o mundo se apunta, cando as cousas van mal, o máis cómodo e o máis tentador é abandonar e fuxir dos problemas. Eu sigo a acreditar que o Bloque Nacionalista Galego é un barco que necesita reparación, pero é o mellor barco para navegar hacia un obxectivo irrenunciável, unha Galiza na que vivir e traballar con dignidade. E xa que logo seguirei no Bloque Nacionalista Galego para o que vos teñades a ben considerar, mas tamén direi que non será como portavoz nacional a posa conclusión deste debate que hoxe encetamos. En primeiro lugar, porque toca asumir responsabilidades. Eu, como sempre, asúmoas da mellor maneira que sei en conciencia. E, en segundo lugar, porque creo firmemente que unha vez finalizado o proceso de debate que hoxe iniciamos, unha nova persoa debe encabezar o novo proxecto que o BNG a ofertar á sociedade galega. Por o demais, eu quero decirvos que só lamento non poder ter contribuído máis a que un maior número de galegos e galegas visen no Bloque Nacionalista Galego a ferramenta política útil para a defensa dos seus propios intereses. Pero tamén vos digo que estades seguros que foi por falla de habilidades persoais, non por falla de traballo nin de honestidade. E remato parafraseando Alexandre Bóveda após un revés electoral do Partido Galeguista. Bóveda decía: vencidos non, en pé. Pois eso, compañeiros e compañeiras, en pé. Nada máis e moitas gracias.